Está, éxito moi resumido porque temos lenta. negativa, pero obviamente dentro do absentismo hai unha realidade moi diferente e obviamente o que vamos a ir pois, en cuarto lugar que falemos da duración media dos procesos de incapacidade en Galicia, non só en España ao incremento destes indicadores temos a parte que traballamos con datos agregados, non sei se traballamos conxuntamente co equipo desa información real e obxectiva que nos permite tratar a situación. Eu creo que para o noso equipo foi unha sorpresa de datos, todo o que se foda coas causas. Vamos sintetizar en poucas palabras, unhas son individuais, outras son organizativos, é dicir, as persoas, as empresas, o que é evidente que hai unha serie de circunstancias que afectan e en todos evidentes, etc. Entón, coa idade tendemos a ter Tuvemos unha reunión de traballo dentro do diálogo social con varias cuestións adicionais, non só esta. Estamos traballando pois cos axentes sociais, en primer lugar, para trasladarlle, pois, dixéramos as melloras que estamos introducindo no funcionamento das oficinas de emprego. Coñecen todos vostedes pois a ferramenta EMI, se non yo traslado eu, que é a ferramenta na que estamos avanzando para o perfilado competencial dos traballadores, dos desempregados galegos, e hoxe pois xa estuvemos explicando aos representantes os axentes sociais, xa están utilizando esta ferramenta os orientadores laborais destes axentes, pero queríamos pois detallala polo miúdo, non? Outra cuestión para nós moi importante, que creo que vendo como suceden as cousas pois no ámbito do Estado, creo que é relevante, nos queremos darlle un impulso ao diálogo social pola vía da súa institucionalización. E, polo tanto, hoxe tamén lle presentamos aos axentes sociais o borrador do decreto de institucionalización do diálogo social. E ao mesmo tempo tamén estamos traballando en paralelo, ao tempo que institucionalizamos o diálogo social, traballamos en paralelo, temos abertas diferentes mesas, e unha das mesas que temos aberta é a de prevención de riscos laborais, sinistralidade e tamén absentismo laboral. Creemos que son cuestións que se teñen que tratar no seu conxunto. Puxemos en riba da mesa a próxima firma dun convenio coa Fundación Laboral da Construcción para precisamente abordar o tema da sinistralidade neste sector que nos preocupa bastante a todos, e ao mesmo tempo tamén vemos de ter unha primeira impresión do traballo técnico que están facendo as universidades no que se refire ao ámbito do absentismo. Eu aí non me vou estender demasiado ao respecto das conclusións, porque o vai explicar o profesor, como decía, Santiago Lago, pero si poñer en riba da mesa pois algunha cuestión que creo que é relevante, polo menos dese informe. Teño que decir, ademais, que é un informe aberto, é un informe que ora vaise situar a disposición dos axentes sociais para facer as súas aportacións, e que é un informe tamén que o que nos di que temos que seguir pois afondando en diferentes cuestións que logo explicará pois o profesor Lago, non? Pero por darlle algunhas cifras que nos parecen relevantes, non? Bueno, esta é bastante pois xa coñecida. No que se refere á tasa de absentismo, que é significativamente superior á da media nacional, somos neste momento pois a cuarta comunidade autónoma en tasa de absentismo. Hai diferentes indicadores do absentismo, en todos eles pois estamos evidentemente por riba da media, non? Quizás destacar tamén que somos unha das comunidades autónomas con maior duración media dos procesos de incapacidade temporal, temos unha prevalencia pois importante dos procesos de longa duración. No informe, agora o verán, se analizan as diferentes cuestións que poderían incidir pois nesas incapacidades temporais. Se entende que esas causas por si solas non explican os índices que temos en Galicia, de aí que vayamos seguir afondando, e ao mesmo tempo tamén nos dá unha primeira aproximación dos custes do absentismo en Galicia, que eu creo que tamén pois é unha cuestión que hai que poñer en riba da mesa, porque evidentemente ten un custe para o sistema de seguridade social, pero tamén para as empresas. E falamos, no que se refire aos custes para a seguridade social, de 850 millóns de euros anuais, creo que son con datos do 2023, non? Vale. E no que se refire aos custes directos para as propias empresas, de 782 millóns de euros. É dicir, estamos falando pois dunhas cifras importantes que creo que, ademais, poñen de manifesto pois a necesidade de que isto se traballe no seo do diálogo social e da man de todos. Eu xa lle paso a palabra ao profesor Lago. Creo
que se está traballando, como non pode ser de outro xeito, está aquí tamén xente da Consellería de Sanidade, se está traballando do punto de vista da Consellería de Sanidade, se está traballando pois por parte de todos os axentes, como decimos, a través deste posicionamento no diálogo social, pero tamén é importante trasladar que aquí non buscamos culpabilizar a nadie, senón o que buscamos é identificar un problema que, ademais, en Galicia se está dando con maior intensidade que na media nacional e ser capaces, dende o máximo respeto aos dereitos dos traballadores, as necesidades das incapacidades temporais cando se produzan, pois poder chegar a conclusións que nos permitan, na medida posible tamén, paliar esta situación.